Saúdos, señoras e señores, tempo de información en Badal Novas. Comenzamos como cada día cos nosos titulares. Os concelleiros de Turismo e Cultura reuniránse o luns cos hostaleiros para ultimar o programa do Entroido e da Festa da Cachucha. O Partido Popular reclama explicacións ao Concello carballiñés pola falla de Obradoiro de emprego para este ano. O termalismo será o tema central de promoción dos Xeodestino o Carballiño o Ribeiro na Feira Internacional de Turismo Fitur 2020. E hoxe venres continuaba os traballos de asfaltado por tramos das 4 rúas do casco urbano entre Xullo Rodríguez Soto e a Avenida do Balneario. As rúas Brasil, Uruguai, República Argentina e Venezuela están sendo asfaltadas por tramos. Con estas actuacións que xa rematan, finaliza o proxecto de adecuación das rúas colindantes a estas dúas avenidas. A oposición do Concello do Carballiño denunciaba a falla de obradoiros este ano no Concello de Boborás, Maside, San Amaro e o propio Concello do Carballiño. Grupos como Espazo Común e o Partido Popular non entenden como unha falla de trámite burocrático dun dos concellos non se leva a cabo este obradoiro. Carbosán, que dende hai moitos anos dá traballo a preto de 20 persoas na comarca durante un ano de execución. E o voceiro do Partido Popular no Concello do Carballiño, Ricardo Perea, valorou as últimas actuacións do Concello na Vila. Carballiño, a falla do obradoiro de emprego este ano. Fálase de que lle faltaba documentación ao Concello de Boborás, por exemplo. E é posible que lle faltara, Que pasa? Que era o Concello do Carballiño o encargado de requerirlle ao Concello de Boborás esa documentación. Polo que non sabemos, o Concello de Boborás dispuña desa documentación en tempo. Simplemente era aportala. Claro, se non lle din, faltache isto, aporta, entón moi dificilmente o Concello de Boborás se vai poder aportalo. Pensade que o Concello do Carballiño presenta a solicitude, a Xunta requíreo para que aporta a documentación que lle falta, e polo que non sabemos, xa che digo, non o teño comprobado e non me gusta falar sin ter as cousas comprobadas. O Concello do Carballiño non se dirixe aos concellos, a Boborás polo menos, non? Supoño que sería igual no caso de San Amaro e Maside, para decirlle, falta vos esta documentación, aportadea. Se ese é o error, a responsabilidade é moi grave por parte do Concello do Carballiño. Que consecuencias, Perea, pode ter que esta carencia do obradoiro para este ano? Pois tan sinxelo como que se perden 20 postos de traballo durante un ano. Xa non falo das obras que podían levar a cabo eses traballadores, que está claro que repercuten en beneficio do Concello do Carballiño, como da San Amaro, Maside e Boborás. Pero non solamente iso, hai que pensar o que perden 20 persoas en un ano de formación, os salarios que iban a percibir. Perder 20 postos de traballo para un ano é de un xeito imperdonable, segundo os populares, pedirán responsabilidades. Non é unha cuestión menor, non é unha cuestión que podamos decir, bueno, pois xa está, que se lle vai facer. Non. Este é un tema moi importante pola falta de responsabilidade dunha cousa que podían haber tramitado, que se leva tramitando anos e anos. Tan difícil non debía ser. Se se leva tramitando todos os anos, supoño que o Concello de Carballiño conta cos medios para facelo. Moito nos tememos que se deba precisamente a situación que aconteceu durante o ano 2019. Cal é esa situación? Este obradoiro de emprego tiñase que xustificar entre os meses de xuño e xullo do ano 2019, o sea, xusto despois das eleccións. E moito nos tememos que, despois das eleccións, dice, bueno, está todo feito, non, ahora xa non temos que facer nada, non temos que traballar nada, porque xa sacamos maioría absoluta.
Como lle adiantábamos nos nosos titulares, os concelleiros de Turismo e Cultura reuniranse o vindeiro luns cos hostaleiros para ultimar o programa do Entroido e da Festa da Cachucha. O programa previsto para o Entroido 2020 é a 26 edición da Festa da Cachucha, que terán lugar o 21 de febreiro a 1 de marzo. Está prácticamente perfilado. Co obxectivo de ultimar algunhas das actividades, os concelleiros de Turismo e Cultura, Manuel Dacal e Diego Fernández, respectivamente, convocan ao sector hostaleiro para unha reunión que se celebrará o vindeiro luns 20 de xaneiro ás 17 horas no Salón de Plenos do Concello. Na mesma daránse a coñecer as propostas que xa están pechadas e pedirase a colaboración do sector hostaleiro para ampliar a oferta de actividades como se ven facendo nestos últimos anos. E lembrarlles a todos vostedes que hoxe é venres de tapas, neste caso adicadas ao cine. Será a segunda xornada dedicada ás tapas con títulos de películas e que se poderán degustar ao prezo de 2 euros nos 16 locais hosteleiros integrados nesta iniciativa a partires das 8 da tarde. Ademais, poderánse participar no sorteo dunha viaxe de fin de semana a un hotel spa de Sanxenxo. Na app Quedamos de Tapas ofrécese toda a información relativa aos mesóns e bares participantes, así como as tapas elaboradas por cada un dos establecementos para esta ocasión. E o termalismo será o tema central de promoción do seu destino, o Carballiño, o Ribeiro, na Feira Internacional de Turismo Fitur. No acto, que terá lugar ás 4 da tarde no stand da Xunta de Galicia, intervirán o presidente do seu destino e o alcalde de Leiro, Francisco José Fernández, o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, e o alcalde de Ribadavia, César Fernández Gil, o presidente da Ruta do Viño do Ribeiro, Juan Manuel Casares, e a delegada territorial da Xunta en Ourense, Marisol Díaz Mouteira. Na súa intervención, Francisco Fumega porá en valor os 2 balnearios cos que conta o Carballiño, Caldas de Partovia e o Gran Balneario. Destacará sobre todo a actualidade terapéutica das súas augas. Tamén se referirá á fonte pública do Bañiño de Arcos. Finalmente, o alcalde carballiñés falará do patrimonio natural e cultural, así como da gastronomía, con especial referencia ao Parque Municipal, aos sendeiros, ao conxunto etnográfico do Arenteiro e á tradición pulpeira do Carballiño e á Festa do Pulpo. Como complemento da intervención, poderán verse unha pantalla gigante imaxes dos recursos turísticos e termais do Concello do Carballiño. E seguimos en Fitur porque o mércores presentarase nesa mesma feira de Fitur a 21ª edición de Xantar. Xantar 2020 ofrecerá a oportunidade de gozar da gastronomía de distintas rexións de España e Portugal a través dos 15 restaurantes que van a participar nesta edición do Salón Internacional de Turismo Gastronómico, que se celebrará en Espourense entre o 5 e o 9 de febreiro. A participación da illa de Ons, Pontevedra, e de Guimaraes, Portugal, serán as 2 grandes novidades en restauración, a que se suma o regreso da Baixa Limia, convertida agora en xeodestino, co restaurante propio. A provincia de Ourense, sede de Xantar dende hai 21 anos, estará representada por 5 restaurantes. A presentación será en Fitur, Madrid, o mércores ao mediodía. E o Cineclub Carballiño proxecta hoxe, venres 17 de xaneiro, a premiada película de Oliver Laje, O que arde. Hola, Mai. Mira, parla con nós, está condenada. Amador, tens lumeo.
E tamén o novo cine de Leiro proxetan dende hoxe venres a película infantil A Galiña Turuletka e o público adulto o thriller Malasaña 32. ¿Cuántos que vamos a recibir? ¿Por qué nos hemos mudado aquí si en esta casa ya vive alguien? En esa casa pasan cosas. ¿Qué cosas? Tienen goteras. ¿Qué haces? ¿Por qué no abres? O humorista Agustín Jiménez retoma este sábado no Auditorio Municipal o ciclo Carballiño Comedy, co seu monólogo ¿Quién soy yo? Será o segundo espectáculo do ciclo de humor Carballiño Comedy esta tempada 2019-2020 e trátase dun dos grandes showmans de España, Agustín Jiménez. O espectáculo será este vindeiro sábado, 18 de xaneiro, ás 21 horas, no Auditorio Municipal Manuel María. 14 fotógrafos expoñen estes días na Casa Consistorial unha exposición en branco e negro. A Asociación Potiños comeza unha nova tempada amosando no Concello unha serie de fotografías en blanco e negro de 14 fotógrafos cuxo título é Os negativos en blanco e negro. Trátase dunha mostra coa que os integrantes do colectivo carballiñés queren contribuir ao fascinante mundo da fotografía en branco e negro según o particular punto de vista de cada un dos que participan nesta exposición. E como lle vimos anunciando estos días, o vindeiro domingo terá lugar a 20 edición xa do Cross de Boborás. As inscripcións, informámosles que xa están pechadas. Para este cross popular do Concello de Boborás organízanse 3 percorridos para 3 categorías, un de 1,5 km, outro de 4,5 km e a categoría absoluta de 7,5 km. As inscricións xa remataron. Para máis información poden visitar a página web championshipnorte.com. E as inscricións que si están abertas son para a segunda andaina nocturna que se celebrará o vindeiro sábado día 25 de xaneiro en Partovia. Será unha andaina de 12 km de dificultade media, consistente nunha ruta circular e un ritmo libre. A saída terá lugar ás 9 da noite dende o local social de As Cavadas e a retirada dos dorsais será ás 8:15 da tarde. O peche das inscricións será o vindeiro día 23 de xaneiro cunha idade mínima de 16 anos para participar. Ernesto Blanco, presidente da Asociación de Veciños de Partovia, contábanos todos os detalles para esta segunda edición da andaina nocturna. Estades todos convidados a vir a Partovia, unha andaina moi bonita, peculiar, ídolo a pasar ben, e pouco máis, vir preparados po frío, vai facer moito. E onde deberían de anotarse, se están interesados, non? Que é moi importante. Sí, bueno, o número de contas de cabeza non o sei, hai que facer un ingreso nun número de conta da Caixa Rural, no noso perfil do Facebook, aquí a maioría da xente da contorna. Da Asociación de Veciños de Partovia. Sabe, entra no Facebook, aí está toda a información onde se fai o número de conta, onde se fai o ingreso, e hai que apuntarse antes dese día. Eso é importantísimo, porque senón ese día xa somos poucos, e ainda por encima temos que andar a última hora. Aparte, como temos un habituallamiento e ao final temos chocolate con churros, temos que saber a xente que contamos. Claro. Entonces é importantísimo que a xente se apunte antes. Normalmente, excepto un par de personas, sempre todo o mundo se apunta, pero bueno, por 2 personas máis tamén non vai pasar nada. Que solo sean un par de persoas, non? Efectivamente, que solo sean. E nada, eu penso que vale a pena, son 6 euros de inscripción, é moi pouquiño, eu penso que van pasar un bo rato.
En canto aos deportes, o Sporting enfrontarase ao colista único da primeira Galicia, Molgas, este domingo a domicilio. Os de Mindo non deben perder a oportunidade de sumar outros 3 puntos que os poderían facer ascender na táboa cara aos postos de arriba. E o Arenteiro remataba o mércores a maneira a primeira volta o campeonato sumando 22 puntos. No posto 12 da clasificación, pero a só 3 puntos da zona de descenso. O mércores empataba no Manuel Candoira a 2 goles cos Somozas. Este domingo viaxarán ao Barco nun encontro difícil, de novo para os de Gelucho. A previsión do tempo, situación inestable para o sábado que deixará precipitacións pola tarde. O domingo voltaremos a unha situación anticiclónica durante toda a xornada. As temperaturas serán normais para esta época do ano, con valores que globalmente se atoparán en descenso moderado e que aínda oscilarán. Lembrarlles a todos vostedes que a farmaza de Garda, se a precisan, é a farmaza Fontaíñas, situada na rúa principal. Rematamos con o noso tempo de información, desexándolles, por suposto, que pasen un moi bo fin de semana, que teñan moita precaución nas estradas e que o luns, vostedes e máis eu, temos aquí unha cita. Moitísimas gracias pola súa atención.